Moi boas, estamos aquí con Dumi, ata esta semana capitán do Clube Deportivo Castro, e ven de anunciar nas súas redes a retirada dos terreos de xogo. Como de meditada foi esa decisión? Primeiro, boas tardes, pois a verdad que aínda xa antes de acabar a temporada deille voltas e voltas e, bueno, ao final, pois, decidín deixalo, porque, bueno, xa vou cumplir 40 anos e creo que, bueno, vou dar un paso ao lado xogando, pero, bueno, vou seguir vinculado ao fútbol, vamos. Vale. Estabas xa na directiva do club e ahora pasas ao outro lado que che faltaba. Bueno, xa estabas en xuvenís, pero ahora pasas ao primeiro equipo. Sí, estaba, bueno, sí, coordinando un poquinho a base, tamén axudando no primeiro equipo, bueno, polo tema dos fichaxes, bueno, chamen dirección deportiva, podes chamar, bueno. Entrenaba xuvenís, e si, bueno, ahora tuve unha reunión co presidente e, bueno, ofreceume ser entrenador do primeiro equipo, bueno, é verdade que con moita ilusión o collín, porque, bueno, temos o club, a verdade que é moi cómodo para todo, porque temos moi boas instalacións, bons xogadores, e, bueno, creo que podemos, bueno, traballar ben nese club, vamos. Como afrontas esta nova etapa? Xa tedes encarrilado un pouco as renovacións de xogadores, xa renovou xente importante como Marino, Buide, etc. Alvarito. Imagino que tentaredes volver a preferente o antes posible. Sí, esa é a idea, a verdade que empezamos xa con renovacións falando con tempo con todos, por exemplo, xente como Marino, Álvaro, etc. Pois sí que deron xa Hugo, deron o paso rápido e aceptaron a renovación, están moi cómodos no club, como xe dixen, e, bueno, tamén intentaremos reforzarnos para intentar volver á categoría na que creemos que o club ten que estar, vamos, que é a regional preferente. Iso, ao final, sale ou non, pero, bueno, a idea é, pois, facer un equipo bon para competir en primeira, claro. Que crees que fallou esta temporada? Na temporada do retorno preferente, por que crees que non conseguiste manter a categoría? Pois me deille moitas voltas, a verdade. Levo moitas temporadas xogando ao fútbol e nunca me pasou como este ano. A ver, fíamos unha primeira volta de cadrar cuartos, quintos, na segunda volta tomamos unha racha que pillamos de empezar a perder, entre lesións, problemas que poden surxir nos moitos vestuarios, pois, bueno, a verdade que 100%, sempre ainda falo con compañeiros e, bueno, moitas veces non é fácil de explicar o porqué, pero, bueno, ao final quedamos quintos pola cola, hai arrastres e é o que toca, pois, bueno, intentar volver o ano que ven, lógicamente. Tuveche unha trayectoria por moitos clubs da provincia, Villalbés, Castro, Ribadeo, Foz, a mellor me queda algún por aí. No, sí. Con que momento te quedas? Sempre te quedas ao final co que parece máis feliz, cos ascensos. Tuve un ascenso en Ribadeo a terceira, aquí en Castro a terceira no seu momento, hai 2 anos a preferente. Bueno, é verdade, sempre te quedas cos momentos máis felices, que neste caso son os ascensos, pero, bueno, eu estuve en todos os clubs moi cómodo. En Villalba estuve desde os 6 anos hasta os 24, teño un recordo de Villalba moi bon, e no resto dos equipos estuve, a verdade, que moi ben, pero ao final sempre te quedas cos máis bonitos, que neste caso son cando ascendes ou cando tes cumpres un objetivo como pode ser ascender a terceira división. Por moitas gracias.